Señoras, señores, póñanse cómodos nas súas butacas. Están a punto de emprender unha viaxe fascinante. Unha viaxe polo descoñecido, pola maxia, pola vida mesma. Verán historias nunca vistas, sons nunca escoitados e, sobre todo, sentir na súa pel sensacións imprevisibles. Están preparados? Todo está aquí, nesta ruta. Todo na Vía 14. Na Vía 14. Na Vía 14. Na Vía 14.